Invisibilizadas, outra vez, na música, na ciencia, nas letras, na vida. Exemplos a centos podemos contar de mulleres escritoras en lingua galega que non puideron ver a súa obra en papel, publicada, recoñecida e valorada. Mulleres que a historia silenciou, nomes borrados, voces apagadas, mulleres que habitan no esquecemento mentras os seus homólogos masculinos ocupan un lugar privilexiado. É de xustiza desenterralas e darlles un emprazamento xusto e sempre negado. O máis grande símbolo, Rosalía de Castro. Rosalía foi unha das figuras claves do rexurdimento galego. Ademais, deu orixe ao Día das Letras Galegas. A súa poesía atópase chea de nostalgia e de emoción. Puxo os seus ollos nos máis desfavorecidos, emigrantes, labregos e as mulleres. Pioneira do feminismo na literatura. Fina Casal de Rei, Pontevedra 1951. Profesora, escritora, periodista e membro da RAG, Fina Casal de Rei é unha das máis salientables voces da literatura infantil e juvenil en galego. Cunha obra prolífica e numerosos premios recibidos, podemos adentrarnos na súa narrativa con O estanque dos parrulos pobres, que foi premio EDB en 1995. Se hai que falar dunha muller imprescindible no feminismo, imprescindible na nosa lingua, no galego, esa é Filomena Dato. Unha muller inxustamente esquecida, pero ela foi a segunda, despois de Rosalía de Castro, que publicou un libro íntegramente en galego. É herdeira tamén da liña da lírica intimista, pero de reivindicación da muller nuns tempos tan difíciles como os do século XIX-XX para elas. Escribiu un único libro en galego, Follatos, pero é un exemplo perfecto de como unha muller tamén pode escribir, facer literatura romántica no século XIX. Son 45 poemas contra os estereotipos de xénero que se publicaron en 1891 e que significaron daquela e significan agora unha revolución tamén no eido da muller que Filomena Dato impulsou. Catedrática xubilada de literatura española, Marina Mayoral é unha das principais estudosas das voces femininas na literatura. As súas obras foron traducidas a varios idiomas. Destacan na súa prosa o humor, a análise dos personaxes e o xogo de perspectivas. Podemos coñecela mellor lendo O Anxo de Eva, a última novela que publicou en galego. Francisca Herrera foi a primeira muller elexida membro da Real Academia Galega, aínda que non chegou a tomar posesión. E tamén a segunda das escritoras galegas, tras Rosalía, en ser homenaxeada no Día das Letras Galegas. Admiradora de Rosalía e amiga de Murguía, escribiu poesía e prosa. Para os amantes da lírica, o ideal é comezar polo seu primeiro poemario, Sorrisas e Bágoas. E se preferimos a novela, Névera pode ser a obra perfecta para coñecela. Luz Pozo Garza, nada en Ribadeo no 1922 e finada na Coruña no 2020. A voz fundamental da poesía galega do século XX e XXI. O amor, a inquedanza, a liberdade, a patria, son temas que a autora expón na súa prolífica obra. Os seus poemas son beleza no máis estrito senso da palabra, son sensualidade e reflexión. María Xosé Queizán, viguesa nada en 1939, é unha figura relevante do movemento feminista, pola crítica social nas súas obras. Catedrática de Lingua e Literatura Galega. Na súa obra toca todos os xéneros: teatro, novela, conto, ensaio e poesía. María Mariño, nada en Noia 8 de xuño de 1907, finada en Folgoso do Courel 1967. A súa poesía recolle a tradición oral e o vivido ao longo da súa vida, a emigración que a levou lonxe de Galicia, a visión da súa terra natal de Noia, evocada desde o Courel. Foi a terceira muller que se lle dedicou o Día das Letras Galegas no 2007. Só publicou 2 poemarios, Palabra no tempo e A Verba. Defensora do galego nos difíciles anos do franquismo,
Xoana Torres chegou a ser a directora do primeiro programa de radio íntegramente na nosa lingua. O seu labor como escritora comeza en revistas como Aturuxo, Vida Galega, Vieiros e Grial. Como poeta, está integrada na denominada xeración das festas minervais, como escritora dramática no grupo de Enlace. Recoñecida con numerosos premios, Xoana cultivou todos os xéneros: teatro, ensaio, novela, literatura infantil, etc., contribuindo deste xeito a normalizar a literatura galega. Sen esta autora, sería imposible explicar o decorrer das nosas letras na segunda metade do século XX. Marica Campo, nada no Val do Mau no 1948. Mestra, escritora e letrista para o mítico grupo Fuxan os Ventos. Marica Campo ten unha ampla traxectoria, tanto en poesía como en teatro ou novela, pero a obra que lle deu a fama foi a recopilación de relatos Confusión e morte de María Valteira. Yolanda Castaño, polifacética, é unha das caras máis coñecidas da literatura feminina galega actual. Yolanda Castaño comezou a escribir poesía sendo moi nova, ademais da súa tarefa como crítica literaria e a participación en varias antoloxías poéticas. Yolanda ten publicado varios volumes en solitario. Xosefa Goldar, nada na Estrada en 1953, é profesora de Lingua e Literatura en Vigo. Xosefa é unha autora galega coñecida sobre todo pola súa novela No fío do tempo. Nela, a través do fío vertebrador do tempo como concepto, coñecemos uns personaxes cotiáns que nos farán reflexionar. A infancia da autora foi a principal inspiración para escribir a novela. Carmen Panero, Pontevedra, 1949. Escritora e crítica literaria galega, licenciada en Filoloxía Románica na Universidade de Santiago de Compostela. Realizou o seu labor de crítica literaria en revistas como No, Andaina e Festa da Palabra Silenciada, Faro de Vigo, Diario 16 de Galicia. Carmen Panero dedica a súa vida a tres paixóns, sempre relacionadas cos libros: a docencia, a crítica literaria e a escritura. María do Carmen Krukenberg, nada en Vigo no 1926 e finada na mesma cidade no 2015. Formou parte da chamada xeración de Enlace, sendo unha das máis importantes escritoras galegas de posguerra. Intimista e popular, herdeira da tradición rosaliana, deixou un enorme legado de obras narrativas e poéticas. Marilar Aleixandre, 1947. Membro da Real Academia Galega, Marilar Aleixandre ten unha traxectoria salientable no terreo da literatura infantil e xuvenil. Escritora e traductora que utiliza maioritariamente a lingua galega. De profesión exerce como bióloga, sendo catedrática na Universidade de Santiago de Compostela. Xela Arias, unha voz comprometida, transgresora, que renovou a poesía galega dos 80, pioneira da tradución dos clásicos. Nada en Sarria no 1962, faleceu en Vigo no 2003. Este ano, 2021, a Real Academia da Lingua Galega dedica o Día das Letras Galegas.